Ribeira colleu unha concentración para condenar o asasinato machista cometido o pasado domingo en Mos, coa que reclamaron máis medidas e recursos que garantan a seguridade das mulleres fronte á violencia machista. Numerosos veciños e veciñas da comarca do Barbanza concentráronse onte na praza do concello de Ribeira para condenar o asasinato machista cometido o pasado domingo en Mos. A mobilización, organizada pola coordinadora local da Marcha Mundial das Mulleres do Barbanza, serviu para amosar a repulsa social ante uns feitos nos que a vítima, María Belén, de 52 anos, foi asasinada pola súa exparella. Non imos calar, non imos resignarnos nin aceptar a violencia como parte da nosa existencia. Seguiremos xuntas nas rúas, nas asembleas e nos espazos porque só, dende a organización feminista, se construye un futuro no que vivir. Non é un acto de resistencia para nós. Por María Belén e por todas as que non están, polas que resistiron e polas que resisten. Seguimos xuntas no combate contra as violencias machistas. Ningunha menos. Querémosvos libres e querémonos vivas. Seguiremos en marcha ata que todas sexamos libres. Ante o acto levouse a cabo a lectura dun manifesto mediante o cal se erradicou a violencia machista, sinalada como consecuencia directa dun sistema que, aseguran, atenta contra a vida das mulleres. Unha violencia que non comeza nin remata co asasinato, senón que se construe día tras día a través do control, do medo, da dependencia económica, da falta de recursos e da desprotección constante. Hoxe estamos aquí para rachar con ese silencio, para berrar ben alto que estamos fartas de que cada feminicidio sexa tratado como unha nova máis, como un suceso inevitable, e non como unha expresión máis brutal de que este sistema é incompatible ca vida das mulleres. Así mesmo, denunciaron a utilización de discursos e condenas que se amosan insuficientes, xa que non veñen acompañadas de cambios reais. Para os asistentes, lexos de ser un feito individual ou unha excepción, ven este caso como unha mostra dun fracaso colectivo, social e institucional. O que lle sucedeu a María Belén non é un feito individual nin unha excepción, é un fracaso colectivo, social e institucional. Levamos anos advertindo do mesmo e seguimos sen ser escoitadas. Fan falta máis recursos para a prevención, máis acompañamento integral ás vítimas, máis educación feminista en todas as etapas da vida, máis protección real e efectiva. Fan falta servicios que garantan que ningunha muller quede soa fronte á violencia. Non aceptamos que a vida das mulleres se utilice como arma política, nin como retórica puntual, a vez que non se acometen cambios estruturais que freen o terrorismo machista. Reclaman máis servizos que garantan a seguridade das mulleres fronte á violencia machista, xa que o crime de Mos engádese a unha longa listaxe de mulleres asasinadas que supera as 1.345 vítimas dende o ano 2003. Non falamos de cifras, falamos de mulleres con trayectorias distintas, con idades, contextos e realidades diversas, que demostran unha e outra vez que calquera pode ser obxectivo do patriarcado na súa forma máis crudenta, o feminicidio. Tras a lectura do manifesto, procedeuse a anotar o nome de María Belén no Monumento das Vidas Fendidas para finalmente guardar un minuto de silencio na súa memoria.